O campo da Festa de San Roquiño en Lousame quedou pequeno para acoller os milleiros de persoas que se achegaron para participar no terceiro encontro de saberes e sabores. O tradicional mercado artesán sumouse este ano por primeira vez á Festa da Froita para poñer en valor as especies autóctonas. É o terceiro encontro que facemos de sabores e saberes. Que se intenta con isto non é unha feira, senón que a xente expoña os produtos que produce no campo, que hai a posibilidade de unha economía de proximidade, e iso que se intenta, ese é o obxectivo final, de que a xente co territorio que temos, que a terra fértil e moita terra desaproveitada, que vexa que iso ten unha posibilidade económica. Como ven sendo habitual, celebrouse tamén o roteiro do Camiño no Mercado. Máis de 200 persoas sumáronse a esta ruta na que ao longo de 3 horas se realizaron diversas representacións teatrais. Sí, a verdade é que nos está acompañando a mañán, está un tempo señal, as actuacións teatralizadas están sendo moi amenas e divertidas e a verdade é que estamos pasando moi ben. Estamos facendo así unha pequena ruta con unhas cuantas esceas de teatro dos veciños e a verdade que moi ben. No, é unha ruta pequena de 5 km, así que lévase bastante ben. Tanto adultos como xóvenes pode levar perfectamente, sin problema ningún.